A única expresión que conta coa aval da normativa é a partir de, porque ademais tamén é a única que se rexistra desde antigo, desde os comezos da lingua. É unha locución prepositiva que se utiliza para sinalar o inicio, un inicio de algo. Pode ser de carácter temporal, por exemplo, vou facer deporte todos os días a partir de mañá, ou pode ser un punto de partida doutro estilo, como cando dicimos fixen o traballo a partir da información que saquei de internet. En cambio, a partires de non ten fundamento histórico. É unha solución que comeza a documentarse, sobre todo a partir dos anos 80 en adiante, e sempre en rexistros de lingua cultos. Nese sentido, pódese dicir que a partires de é case unha invención, unha creación lingüística que seguramente se faga cun afán diferencial para desmarcarse de outras linguas, pero que non ten, como xa dixemos, fundamento histórico. Como xorde, entón? Pois seguramente a partires de o máis probable é que naza por imitación do infinitivo conxugado do verbo partir, que de feito na segunda persoa do singular sería precisamente partires. E como infinitivo conxugado sempre se considerou unha forma moi propia, moi característica de noso, esta mesma idea trasládase á locución a partires de, e de aí que se prefira como algo diferencial. Pero, como xa dixemos, a única expresión, a única solución que conta coa aval da normativa e que tamén ten o seu fundamento na lingua tradicional é a partir de.